Son Fernando González, Gonzo, pois eu son xornalista porque para vivir ben non podería facer outra cousa, máis que roubar. Lembro perfectamente o día que me chamaron para facelo. Foi un momento importante, especial na miña vida. Eu estaba contratado en Antena 3, pero sen traballar, porque contrataronme para un programa, caérase, era o mes de marzo e eu estaba en Foz porque estaba morrendo o meu avó paterno. Coido que esta chamada que recibín debeu ser sobre o 17 e 18 de marzo, porque o 19 faleceu o meu avó, e tomeino como unha historia de, joder, xusto morre o meu avó, que me meteu a min neste o gusto por contar historias, por escoitar historias, e xusto estou en Galicia, é a primeira vez que me sai a oportunidade de traballar na televisión de Galicia. Foi algo así como destes días que lle das máis voltas a conta a cabeza, e pareceume unha idea interesante. Dixeronme que era un programa que se estaba facendo xa en Euskal Telebista, vino, pareceume interesante, máis alá diso era, claro, un programa que producía Antón Reixa, que dirixía Luis Montenegro, era unha oportunidade de caralluda, e sobre todo a mí apetecíame moito facer televisión en galego, máis que facela na televisión de Galicia, pero apetecíame facer tele en galego, fixera radio, pero non fixera televisión. Cando ademais me foron propoñendo os temas, vendo por onde ia todo, parecíame que, joder, era algo que facía falta, e que é moi propio dunha tele pública, ademais, ir facer un revisionismo completamente branco de acontecementos históricos da comunidade. Funcionou, e a xente, eu creo que moita xente por aquí, por Galicia, sí que ten un bo recordo daquel programa e me pregunta, pero, como pasa tantas e tantas veces, apareceu a política e fodeuse todo. A imaxe dun prado onde pacen as vacas é unha das máis habituais do rural galego. Sen embargo, dende finais do ano 2000, esta imaxe representou unha ameaza que afectaba os animais e as persoas. Unha estrana enfermidade invadía o noso país, a encefalopatía esponxiforme bovina, máis coñecida como o mal das vacas. A ver, eu enterime bastante tempo despois de como foi toda a xogada, foron trampas por uns, piques por outros, até política, os medios públicos, Galicia, un pouco así. Era un martes, era o primeiro día que tomaba posesión ou que traballaba a nova directora, Rosa Vilas, a xente dos sindicatos sei que pola mañá, ás 10 da mañá, lle dixeron: oye, que saibas que esta noite tes un programa sobre as vacas tolas. Pecárona, la reaccionou mal, cancelou o programa, eu enterime a media tarde, pareceume unha cagada tremebunda, pero cando despois me enterei de como foi toda a historia, houbo xente que puxo o berro no ceo porque se cancelara ese programa, pero que ao mesmo tempo fixo todo o posible para que se cancelara ese programa. É dicir, houbo quen puxo o cebo para que picara o peixe e despois botara as mans á cabeza. Así que aquí o filloputismo, nese caso, do fin da Caixa Negra, alcanzou a todas as esferas. Xa digo, dende sindicatos hasta a dirección da cadea, que eu creo que se atopou con algo que era moi tolo. En resumo, a mellor campaña de marketing que tuvo un programa no que eu participara, porque claro, 2 días antes ou 3, Feijóo estaba con que a Televisión de Galicia non volvería a ser o que fora na época de Fraga, nin tampouco na época do bipartidismo, que fora un Cristo de moito cuidado. Claro, o primeiro día parece que un programa cancelado, cando se ia a falar de vacas tolas, o día seguinte ele andaba por Lugo e caeralle un canutazo tremendo, o sea, houbo tirón de orellas de como me facedes isto, poñede o programa xa, o sea que medios públicos, política, xornalismo, xornalistas picaos, unha cousa moi rara todo. Eu non estou moi habilitado para falar da TVG, o que sei é o que me contan os meus amigos que traballan ali dentro. O que hai é un descontrol importante, unha falta de recursos importante, unha manipulación endémica da televisión, e uns traballadores que intentan facer o posible para que a cousa vaya o máis fiel posible, que son os estatutos dun medio público, porque calquera cidadán galego que lea os estatutos da TVG, da compañía Radio Televisión de Galicia, estaría plenamente de acordo co que aí pon. Outra cousa que non se leve a cabo. Pero tamén teño compañeiros que me falan do que se fai dende dentro, incluso propios xornalistas poñendo impedimentos para que as cousas saian adiante. En resumo, non podo decir moito,
pero polo que me contan o que hai unha situación enquistada no que cada un mira para o seu e pouca xente se interesa por aqueles que con toda a confianza do mundo poñen un medio público galego para informarse, para saber ben como anda o seu país e que ninguén pensa prácticamente neles. Entón, hai moito ruido tamén, por todas as partes. Nos fixéramos no intermedio unha reportaxe porque sí que había certo tipo de informacións que nos parecían escandalosas. Mais aló diso, pois, que pouco che podo dicir vendo desde fora, porque hai que estar aí dentro. E eu sei de compañeiros que tamén teñen queixas importantes sobre algúns que cada vez respoñen o berro no ceo polo que está pasando. Politiqueo, demasiado politiqueo, me parece. A miña experiencia en medios públicos limítase a Radio Nacional, prácticamente estive 3 anos e medio, me parece que foron, pero un ano estuve de autónomo facendo deportes, e dicir, estaba un pouco ao marxe do funcionamento, pero despois sí que estive en 2 anos e medio, 3 casi, facendo informativos nunha emisora, nun contrato máis ou menos largo, tocou unha época do Prestige. Sei que o funcionamento do medio público vai pois un pouco na idea que temos todos os cidadáns. Quen controla o goberno controla ese medio e fai todo o posible para que a información non sexa moi agresiva co goberno ou co partido que ostenta o goberno nese caso. Como no meu caso, ademais, era en Radio Nacional de España en Galicia ou Televisión Española en Galicia, habendo distintos gobernos en Galicia que en Madrid, o Cristo era todavía máis importante. Pero que traballando nun medio privado pasa un pouco mesmo, o sea, o patrón ten uns intereses, en función dos seus intereses vaise orientando máis ou menos a información. A sorte que eu teño no medio privado é que eu traballei prácticamente sempre en repúblicas independentes. CQC era unha república independente dentro de Telecinco, el Intermedio é unha república independente dentro de La Sexta, non depende dos servicios informativos da cadea, entón eso danos unha liberdade brutal, e agora vou traballar en Salvados, que é outra república independente, é dicir, traballo en productoras, pero que traballan para unha cadena, entón a liberdade é total. Eu tiven absoluta liberdade en CQC e no Intermedio, que son as dúas miñas grandes experiencias profesionais. Liberdade nos medios públicos? Pois non a tiven. Realmente non a tiven en Radio Nacional en Lugo cando había que informar, non tanto de información local, que niso non había ningún gran problema, pero os informativo autonómico, hostia, aí había un control importante. Conclusións, onde hai patrón non manda mariñeiro, tanto na pública como na privada. Hai que disfrazar a veces de entretenimento certas cousas para que sexan consumidas, pero tanto CQC como Intermedio eran sátiras. Salvados empezou como sátira, agora xa é un reporterismo puro e duro, pero bueno, ainda por aí non empecé nin a gravar, paso de ter unha experiencia de varias reunións, coñecer o equipo. Pero sí, CQC Intermedio era sátira pura e dura, utilizar o humor como vaselina, lubricante, para poder ir metendo certa información. E, hostia, eso é unha maravilla. Para un xornalista, por exemplo, de formación estricta como a min, de xornalismo, pois permitiume manexar elementos narrativos máis propios da literatura, da narrativa audiovisual, do humor. Eso permiteche contar unha historia dun xeito que o xornalismo puro e duro non che permitiría, ou incluso con máis tempo de emisión. Non creo que haxa xornalistas na tele que lles den 11 minutos como me daban a min no Proteste Xa para contar unha denuncia social dun barrio, pois a mellor dunha vila como Grove, que é onde estamos agora. Eu teño ido a moitas vilas así, pequeneiras, de non máis de 5.000 habitantes, e contamos historias en prime time, os venres, en Telecinco, que duraban 11 minutos. Eso é alucinante. Ou meter 14 minutos de Rohingyas, como metemos no Intermedio, ou da Guerra de Sudán del Sur. E iso fanse en programas onde a proposta é ven con nós que te vas rir. Pois sí, eso é o que permite a sátira en certo xeito. E son programas incómodos para o poder. O sea que algo ten a sátira. Hoxe mesmo, hai unha entrevista en El Mundo de Jiménez Los Santos, nada máis distinto que El Gran Wyoming, por exemplo, onde defende tamén o humor
como un xeito de colar ou de facer máis apetecible o consumo da información. Quen di que, eu que sei, la tertulia política de Ana Rosa Quintana é seria e el intermedio non o é? Quen di iso? O sea, vale, en principio tú vas ver o intermedio porque é un programa de humor. Desde cando non se vai ver o intermedio porque é un programa de humor? Desde hai anos. Pasa que sempre está que esos que din estas cousas, bueno, ao final van de coña. Hostia, eu vexo as tertulias de Ana Rosa Quintana ou algunhas da miña cadena, de La Sexta Noche, por exemplo. E non, eu saio de velas e non aprendín nada novo. Non teño información nova que non tivera antes de ver iso. Sin embargo, moitas veces teño visto o intermedio e cando remato o programa teño máis elementos de xuicio sobre cousas que están pasando na actualidade. Entón, que é serio e que non é serio? Sempre digo o mesmo, eu considero serio, o sea, o único que lle pido seriedade ou que valora a seriedade dun programa é como trata o espectador. Cando eu encéndome, sento a ver a televisión, digo, a min me están tratando con seriedade ou non? Eso é un programa serio. Despois se me fan rir, se non me fan rir, se me insultan, se non me insultan, esa é outra cousa. Pero a seriedade vai un pouco polo rigor. Entón, tertulia ten cabela, pois un sábado pola noite tes que encher 4 horas como fan os compañeros de La Sexta Noche. Se entendes un pouco de información e ves 4 programas, entendes perfectamente de que vai La Sexta Noche. Isto é un pouco adaptar un modelo radiofónico, por decirlo de algún xeito, inda que xa, pois, eu recordo de pequeno ver La Clave, que era un programa de tertulia con xente moi seria, donde non había lugar ao espectáculo, pero isto creo que ven moi contaminado polos programas de contido, digamos, rosa, que se ve que dan resultado, onde o berro e a banalización dos contidos funcionan, e ao final a televisión é facer audiencias, non ten máis segredo que ese. Entón, o que hai que facer é saber con que seriedade debe o espectador tomar o que lle din aí ou o que non lle din. E moitas veces a mí me dice, joder, es que veo La Sexta Noche e me pongo de unha mala hostia. Eu, pois, tío, tes un puto problema. Se ves a Sexta Noche e te pos de mala hostia é porque estás tomándote en serio algo que non deberías tomarte en serio. Eu na Sexta Noche veo, eu que sei, Antonio Maestre, que entra no xogo da tertulia, pero se vese un tipo que está ali aproveitando esa canle para soltar, en moita caso, a información e despois a súa opinión, pero non entra o berro, cando lle berran el sigue falando, co mesmo tono, sigue soltando o seu discurso, e se o escoitas, pode que aprendas algo. Pero despois tes un tipo como Inda, onde que vai a facer o que fai, e o que lle encargan, que é puto espectáculo. Entón, se ti estás con mesma actitude vendo a Antonio Maestre que a Eduardo Inda, ou ao revés, o sea, digo que tamén hai xente de esquerdas que vai aí que dá puto espectáculo, xente de dereitas que pode ir dar información, dame un pouco igual, pero tes que saber distinguir quen quere soltar unha retaíla de frases feitas que non aportan nada e quen quere darche unha información para que ti teñas elementos de xuízo. E que, hostia, tamén hai que apelar un pouco a seriedade do espectador, e que a tele o que ten é un medio de comunicación de consumo pasivo. Ti séntaste e recibes e despois criticas. Hostia, vale, eu sei que isto non é moi popular, eu traballo no outro lado, e eu tamén lle digo ao espectador, hostia, sé un pouco activo, porque ti cando vas ao supermercado non compras calquera merda, compras o que os cartos che permiten comprar, ou o que ti pensas que o teu corpo quere é mellor, pois fruta ou que sexa. Na tele pasa un pouco igual, ao final, se encendes a tele para estar entretido, perfecto, pero se encendes a tele para estar informado, hostia, poñémonos serios tamén, desde a parte do que está na casa. Pois que eu, a ver, no intermedio, en ningún momento tuve ningunha directriz sobre como facer unha reportaxe. Xamais. 9 anos. Prime time, da Sexta. Unha media de 2 millóns de espectadores, en anos jodidos da situación política do país. Xamais. Xamais e xamais, ni unha, ninguna proposta dun tema que me tiraran porque no, eso aquí non o podemos tocar, ni siquiera a forma de afrontar ou de encarar unha reportaxe me foi tocada nada. Teño chegado á oficina e preguntárseme que carallo lle acabas de facer a Dolores de Cospedal? Por? Joder, que xa chamaron desde arriba. Pois nada, díxenlle isto e tal, bueno, tú non te preocupes. E salir íntegro.
facerlle algo a calquera político, ver a edición e dicir, hostia, por que falta isto? Non, era por esta cousa e tal, non, eu creo que este eso. Vale, poñémolo. Esa é a República Independente. Saber que estou facendo un directo en Cataluña tal, momentos difíciles, e ter a dirección dicíndome, bueno, non te preocupes, acaban de chamar, métenos caña por isto, sigue. Eso é ser unha República Independente. Ollo, seguramente estemos equivocados, pero estamos nós equivocados. En ningún momento intermedio, na miña experiencia, fomos portavoces nin voceiros de ningunha outra línea editorial que non sexa das que traballamos nese programa. E iso, decirlo nunha cadena de televisión en aberto, non é nada doado. O segredo é ese. Antes dicía, a televisión é a audiencia. As canles privadas están porque están. Se o intermedio baixa do 7%, ou nos quitan ou nos calan. Iso é así. O sea, non somos independentes porque hai moita xente que nos ve. Senón, eso estaríamos mortos, senón non hai máis historia. Tú podes ser incómodo e incluso ser rendible e quitante do medio. Quitar o intermedio do medio do día de hoxe é máis unha, o sea, é un doble risco de imaxe da cadea, pero sobre todo económico. As 9:30 da noite é un dos momentos máis importantes do día para un empresario da televisión. No momento no que empeza a chegar, como digo os argentinos, o malón, cando chega a marabunta. Se o tío os agarras aí, estás facendo uns cartos importantes luns, martes, mércores, xoves. Luns, martes, mércores, xoves. Así desde hai 12 anos. Pregúntalle a Catro putada que non ter un programa ás 9:30 da noite que che dé tranquilidade. Se fora o presidente do goberno, a min o que non me gustaría que houbera xornais, porque así nadie vai ter nin puta idea do que eu estou a facer. A min iso de que os presidentes do goberno están para servicio público e tal, e defender os intereses dos cidadáns da nación, hai anos que non o creo xa. Entón, o xornalismo, para min segue tendo esa función, que é a de contarnos aos pobres cidadáns que non temos nin idea do que acontece en certas esferas o que realmente está acontecendo. A min que non me veñan con que non se chegou un acordo de goberno de coalición porque non houve un acordo programático, dimos a merda, falando mal e pronto. Non se chegou un acordo porque Pablo Iglesias non conseguiu ser vicepresidente e porque de cando se estaban no último día, pois o outro non lle apetecía xa telos dentro. É que isto vai así, o sea. Entón, se non hai xornais e se non hai programas como o noso, ou como intermedio, que xa non é o meu, pero donde se contan as cousas de outro xeito, probablemente a cidadanía non estaría realmente enterada de por que non se chegan a certos acordos e daríamos por boas as explicacións que les dan cando saen en roda de prensa. A mí unha da cousa que me encanta do intermedio é que sae hoxe Pedro Sánchez a decir algo en roda de prensa e sacamos o mesmo que decía en situacións contrarias hai 3, 4 ou 5 anos. Entón, se o ves, polo menos dis, hostia, este tío cambiou moito de opinión ou cambia de opinión segundo vai na feira. Entón, podo creer neste tipo ou teño que ter dúbida de todo eso. Se tes dúbida, xa vas intentar buscar outros elementos que che fagan ter máis certeza de se o que está dicindo é realmente o que pensa ou o que quere é enganarnos un pouco. Por iso digo que son necesarios esos programas. O que empezo a pensar é que cada vez a cidadanía ten menos ganas de enterarse do que realmente pasa, que é justificado, porque o que pasa é dunha gravedade tal que un día, hostia, é que se non ando todo o día co guitelo entre os dentes. E é que é así. E, aparte, os medios estamos nunha situación onde parece que o que nos interesa é sacar rendemento económico diso. Ese rendemento económico depende dun enfrontamento social que, hostia, vai por uns derroteros que non son nada halagüeños. A mí non me gusta nada por onde vai o país. Home, a min chamábame meus amigos e meus pais preguntándome cando estaba ali en outubro de 2017, por favor, ten cuidado, pero cuidado de que? Se non hai perigo ningún. Joder, es que estoy viendo en la tele que? Pois non, pois sinto moito, pero estades desinformados de cabo a rabo. Eu levo aquí un mes vivindo, nin pasa isto, nin vin o outro, nin me pasou isto, nin nada polo estilo. Os medios, moitas veces, o que facemos, eu traballo nos medios, así que non me vou retirar desa culpabilidade, é xerar unha realidade que ten certa similitude co que realmente acontece, pero que é unha realidade moito máis agradecida a hora de contala, manter a xente agarrada a ese rollo episódico do que vai acontecendo e, polo tanto, conseguir grandes audiencias.
A Sexta no mes de outubro do 2017 foi o mes máis visto da cadena. Se ti ahora te pos a revisar o que contábamos na Sexta durante todo o día, durante esos meses, gran parte do tempo non se dedicaba a contar o que realmente estaba a pasar. Iso é un pouco triste. E eu teño falado con compañeiros de como foi a súa experiencia durante aqueles meses e en moitos casos os sitios aos que os destinaban non tiñan nada que ver co que ia acontecer, senón que o que os nosos xefes querían que acontecese diante das cámaras para ter a xente enganchadiña á pantalla. Isto é así. Joder, que se modifican a concepción que ten a xente da realidade. Pois claro que sí. Insisto, a min chamábame, tío, ten cuidado. Tío, ten cuidado que estoy viendo que esto es un peligro. E eu, pero que perigo nin que nere? Pero amigos desde Sevilla, desde Madrid, desde Galicia, de toda España me chamaban colegas, tío, que joder, ten cuidado. Un día tuve que salir nun directo. Dixen, oye, yo sé que hay otros compañeros que están teniendo problemas, nosotros no hemos tenido ningún problema. Y lo decía rodeado de estudiantes. O que ti dis, onde facíamos nos los directos e onde facían outra xente? Onde nos mandaban a nós a facer os directos e onde mandaban a outros compañeiros. A min non me mandaban ir a ningún sitio, a min me daban a opción. Gonzo, onde faz hoxe o directo? Pois vou facer en tal sitio que é onde hoxe pasou a cousa que máis para mí máis importante do acontecido. Vámola a facer neste sitio que a esa hora vai haber unha manifestación. Despois falabas con outros compañeros e dicían, non, eu estaba en tal sitio e a mí non me deron a entrada. Por que? Non, que ali non pasou nada, pero foi onde estuvo a actualidade, sí. Falabas con outro e dices, non, a mí me mandaron a tal sitio, entrei 6 veces no programa. Pero ali pasou algo, non, o que pasa é que me gritaban. E entrou 6 veces. Mais ou menos xa temos idea dos programas dos temas que íbamos tocar, polo menos dedica ao Nadal, a primeira parte. O que temos que facer, penso, sobre todo o que teño que facer eu, é intentar separarme, sobre todo ao principio, do que era o forte de Jordi. Senón sería un erro intentar chegar a ese nivel que estaba tendo Jordi, basicamente porque eu non me chamo Jordi Évole, non veño de onde ven el, non levo 11 anos presentando Salvados, non son o creador da productora, non son o creador do formato. Eu sei contar historias, levo anos facendo, sei nas contar. E o que lles dixen cando nos xuntábamos co equipo é contemos historias longas, botemos días grabando, volvamos ao momento no que eu, dende o meu punto de vista, Salvados se empezou a convertir nunha referencia, que cales son os temas de actualidade que nos chegan así como pinceladas, donde todo o mundo parece ter unha idea preconcebida do que sucede, pero cando despois te enteras realmente do que pasa, dices, hostia, si é un pouco todo o contrario do que eu pensaba. Volvamos a esos temas. Intentaremos arrancar por aí. Son temas de calado social que están nos xornais habitualmente, unos informativos, pero en píldoras, vamos xerar unha línea de opinión na cidadanía sobre estos temas. Bueno, pois temas aos que llemos dedicar 55 minutos de emisión, ao mellor unha semana de grabación, de rodaxe e un mes de preparación para intentar dar un punto de vista novo. Sobre todo o que queremos é, joder, o amigo que me gusta de Salvados e dos programas así é a capacidade que teñen de pegarche unha hostia, unha labazada man aberta, que cando se acabas de ver estás no sofá dices, joder, e o día seguinte chegas ao chollo e visteis onte este programa? Incomodar. É que se non Salvados creo que non ten sentido que continúe se non está Jordi, porque con Jordi podían seguir facendo estas entrevistas que estaban a facer, pero se non está Jordi hai que volver a ser Salvados, a esencia do programa. E eu pouco a pouco facer que o programa se adapte, ou que a xente cando vexa Salvados eu xa non sexa unha cara rara aí, senón que a xente o vaya aceptando, porque é máis que un programa de televisión, é unha parroquia, eso, non ten espectadores, ten feligreses. Outro día falaba con Jordi e lle dixen, tío, ainda non empecé a presentar o programa, xa estou hasta os huevos, porque é unha dimensión brutal a que ten, unha dimensión brutal. Entón, voltaremos por aí e non perder ya a cara, a actualidade. Entón, pois hai pouco, non quería ver a sesión de investidura, non apetecía unha merda. Pero vexo que non hai goberno, que non vai haber investidura, digo, pois teño que vela porque se non hai investidura, o máis probable é que en novembro haxa eleccións. E en novembro, se hai eleccións, nós xa estamos emitindo. E Salvados non pode estar á marxe dunhas eleccións
o sea, que chegaríamos a votar outra vez nunhas circunstancias de por que volvemos votar. Hostia, aquí hai que coller a 4 ou 5 e pegarlles un bo tirón de orellas. Entón, xogaremos un pouco a iso, temas de calado social e non perderlle a cara a actualidade. Pero pola miña banda o que teño que intentar é ser un xornalista, nada máis. Nin ser gonzo, nin xogar a ser ébole. Ser un xornalista. Polo menos hasta o Nadal. Eu lle dixen antes falamos de informe semanal, lle dixen a Jordi, tío, cando me chamou, teño 42 anos, o Gallá podía tirar con isto hasta os 50, e convertir isto nunha especie de informe semanal. Iso un pouco, porque os programas non poden vivir nunha eclosión de magnánima de la hostia, eso ten un ciclo vital, que eu creo que Salvado xa viviu. E o punto culminante foi a entrevista co Papa. Agora ten que ser un programa de televisión. De la hostia, sí. O mellor programa de reporterismo de televisión, sí, pero un programa de televisión. Ese creo que vai ser o segredo para que poida durar moitos anos. E o presentador, ser un presentador, un xornalista, nada máis. Non te chegan moitísimos temas ou xente que che pide fala deste tema? Sí, chega. Oye, está ben, porque de 100, un ou dous funcionan. Mira, un ou dos primeiros temas que arrancamos, levo intentando metelo no intermedio 2 ou 3 anos, se non máis. E foi imposible porque necesita moito máis percorrido do que pode ter unha reportaxe no intermedio. E vaise facer pola teima dunha compañeira mía da escola, é dicir, de 25 anos que conseguiu o meu teléfono, planteume un problema que ela ten na casa, pero que un problema que afecta máis xente, non deixou de insistir, que é o tema dos nenos autistas, dende o punto de vista sanitario e educativo. Pois é un dos temas cos que probablemente arranquemos antes do Nadal en Salvados. E eu nunca pensaría o mellor en chegar aí. Entón, sí, propóñeme moitos temas, claro que sí. Hai moitos que teñen moito sentido, hai outros que eu entendo que haxa xente que propoñan, pero sí, chega moitos. Houbo que deixar de salir de marcha, de feito, para deixar de recoller temas. A min falar da miña terra, pois sempre é da realidade da que veño, claro, que me apetece facelo na miña lingua, pois xa sería tremendo. Pero por agora non. Por agora estou ben onde estou. Penso que ainda me queda moito por aprender alá. Dame moita envexa, por exemplo, a empresa na que vou traballar agora. Producciones del Barrio, que é a produtora de Jordi, é unha produtora que está en Esplugas de Llobregat. Está a 7 kilómetros, me parece, ou a menos do barrio de Jordi. A min encantaríame poder ter unha produtora en Vigo e traballar a nivel nacional. Poder ter a xente saída de comunicación audiovisual do Marcote, de xornalismo de Santiago, o sea, poder dar unha opción de traballo a xente como a nós. Eu tívena, a meirande parte da xente que sai agora non a ten. E cando vou a Salvados, as veces que fun xa a produtora, dame moita envexa. Dame envexa ver que hai unha oficina ali, que está no entorno no que son eles, que a lingua na que traballan é a lingua materna, e que case todos son de por ali, que tiveron unha opción laboral sen ter que marchar a Madrid ou a outro lado. Dito isto, para un xornalista estar en Madrid me parece que é fundamental, polo menos unha tempada, sempre, onde está o poder, onde están os grandes medios, onde se aprende unhas cousas que non aprendes noutro lado. Teño traballado aquí con empresas, falta profesionalidade se o comparamos co nivel que hai alá. Eu intentei trasladar aquí a miña productora, facer cousas, por exemplo, co Celta, falta un algo. Agora, volver, claro que me gustaría volver, pero a miña vida xa non é miña tampouco, estou casado, teño 2 fillos, é un pouco distinto. Pero, mira, agora empezo en setembro unha sección de radio no programa de Julio Otero e está moi orientada aquí. Vai sobre personaxes galegas. Coas personaxes galegas o que vou pretender un pouco é levar ao resto do país a realidade do noso país, pero non os topicazos, senón ver como a xente se move aquí, cales son os elementos diferenciadores dun emprendedor aquí ou dunha persona que se dedica a un traballo tradicional da terra. Entón, nese sentido, sí, se pode ser aquí, fareino aquí, e se non pode ser aquí, pois intentarei aproveitar o altavoz que teño en Madrid para contar cousas da miña terra, porque me parece que hai moito que contar daqui. Se algo fai falta, isto xa é opinión, xa só falta aquí en Galicia, xornalismo crítico que chegue, porque, por exemplo, nós podemos facer o que nos dé a gana, pero chega a 10.000 persoas.
Claro, Entón, pero tamén hai masa crítica que consuma xornalismo crítico. eu creo que vai navendo, pero Moi moi pouca. lentamente. Pero hai cousiñas, a ver, eu, Sí. hostia, eu xa podo, eu leo cousa, o sea, eu informo de Galicia, e non leo nin o Faro de Vigo, nin el Progreso, nin el Diario de Pontevedra, nin a Voz de Galicia, nin escoito a radio, e estou, considero unha persona informada do que pasa en Galicia. Vale, sei que a xente ou as webs e os medios que leo sufren e lles costa sacar o tema adiante, e casi os xornalistas non chegan a fin de mes, pero, hostia, eu estou agradecido. O que diste, pouco a pouco, ten que ir habendo unha masa crítica. Bueno, é unha terra que sabemos complicada para todo isto. É unha terra moi atada aos clientelismos. Sacar unha iniciativa privada de información está moi fastidiado. Pero non por iso imos deixar. A min, mira, fastidiame moito ver, joder, hai un talento xornalístico de la hostia en Madrid, de galegos. De galegos. Ti te pos a ver organigramas e, hostia, joder, na cadena SER chegou a haber unha dirección prácticamente todas de galegos. En el diario.es está precedido de jefe de redacción, tipo de Sigüeiro. Vas ao País, columnista ou opinólogo de referencia ahora mismo Jabo, tipo de Pontevedra, Natalia Junquera, a tipa que está informando sobre o Partido Popular, unha das xornalistas estrelas do país, e da Coruña. Hostia, vas a Telecinco, esta Villanueva aí de director de contenidos, un tipo de Marín, Rebaldería de Bueu. É que os galegos en materia xornalística de comunicación, o sea, é brutal. Suso Iglesias foi director de contidos tamén de Mediaset, e despois veu para a Televisión de Galicia, agora creo que está en Faro. É dicir, talento hai unha burrada. A carallada que marchamos todos, é cojonante. Algún problema habrá. Pero quen ten aquí, claro, quen pode ter unha televisión en Galicia? A Xunta, así está, TVG, como está? Grupo La Voz, o sea, outro tipo acojonante, Nacho Carretero. Hostia, en La Voz de Galicia está vetado, macho. Está vetado porque o seu libro fíxose unha serie e en vez de facela o Grupo La Voz para TVG, pois fixo Bambú para Antena 3. E por esa mierda empresarial, un periodista de la hostia, como é Nacho Carretero, está vetado na Voz de Galicia. E La Voz de Galicia, o diario, creo que o máis vendido de Galicia, non informa dun dos libros máis importantes que hai sobre a historia recente do noso país. E que cojones estamos a falar? Pois claro que é difícil, claro que a xente ten que marchar. Pero bueno, pois se estos pensan que siguen sendo os referentes do noso país, pois así, pois eso é o que queren o noso país, macho, non queda outra.